Temos máis de 70 palabras para falar da choiva. Chuvia, choiva, poalla, froallo, zarzallar, chuvieira, orballo, pingotar, torba, bayón, arrollada, escaravana, chaparrada, auga neve, borralla, breca, chubascada, chubisca, la piñeira... E din que en Galicia sempre chove. Tamén din que en Galicia só pode gobernar o PP. Iso din. Este domingo vota Partido Socialista de Galicia. Unha resposta nova.